Ben, moi bon día, moi boa tarde xa. Vimos de manter unha delegación do BNG, como vedes, pois integrada pola nosa senadora Carme da Silva, por os nosos portavoces do Porriño, de Mos e de Bembrive, o noso que foi candidato en Bembrive e un portavoz municipal de Vigo e eu mesmo como diputado, coas plataformas Bembrive en Pé e Defender Mos, precisamente en relación con unha infraestructura que entendemos que non debe ser executada, como esa prolongación da A52, non debe ser executada porque estamos convencidos de que hai alternativas máis eficaces e máis eficientes, que curiosamente o Goberno do Estado non estudou cando fixo ese estudo de alternativas en que avaliou tres, pero non a que nos parece que é, loxicamente, a que debe sair adiante, que nos parece que é de sentido común, que é liberar de peaxe a AP9 no tramo que se determinaría, podía ser entre Vigo e o Porriño, podería ser mesmo entre Vigo e Tui, liberar de peaxe ese tramo da AP9, mellorar a conexión coa A52, corrixir tamén en todo o necesario a A55 para diminuir a perigosidade desa autovía, pero en todo caso estamos falando de que frente aos teóricos 400 millóns, que probablemente serán máis, e ao impacto brutal que tería esa infraestructura con un túnel cortando e afectando núcleos urbanos, afectando, dividindo parroquias, esa prolongación da A52, que ademais estaríamos falando dun horizonte temporal moito máis amplo, a posibilidade de liberar de peaxe a AP9 e mellorar as infraestructuras, pois sería moito máis rápido, non habería impacto engadido, porque é unha infraestructura que xa existe, que está infrautilizada nese tramo, e só hai que dar un dato de 60.000 vehículos día na A55, temos pouco máis de 6.000 na AP9, por tanto, con capacidade para asumir máis tráfico e cun custo infinitamente inferior. Por tanto, a pregunta do BNG é cal é a explicación de por qué o Ministerio de Transporte, que normalmente a dificultade que ten ou a que expresa cando se reclama que se construen infraestructuras que si son necesarias e que non hai suficientes recursos públicos, neste caso ten recursos públicos para unha infraestructura que entendemos que non se debe executar cando podería resolver o problema con moitísimo menos custo, non? Bueno, o BNG teno claro, así o vimos manifestando en todas as oportunidades en que temos ocasión, nos plenos das corporacións destes tres concellos, no Parlamento de Galiza e tamén no Senado e no Congreso, en que xa temos rexistradas iniciativas para reclamar ao Goberno que deixe como mínimo en stand-by, que retire ese proxecto, pero como mínimo que o deixe en stand-by até estudar esta alternativa, que, como decimos, creemos que é máis lóxica por ser máis barata e por ser mesmo máis eficiente do punto de vista da conectividade de toda a zona. E temos solicitado tamén a comparecencia na Comisión de Transportes do Congreso do ministro Óscar Puente e do secretario de Estado de Transporte, o señor Santano, para que nos expliquen por que non estudaron esta alternativa e, en todo caso, para en directo poderlles reclamar que o fagan. E, sinceramente, sorprenderíanos que nos desen un argumento, un solo argumento, polo que habería que priorizar unha infraestructura tan cara e tan agresiva co medio, co contorno en que debería, bueno, que teñen previsto implantala, frente a unha que é moito máis racional. Polo tanto, o BNG vai seguir traballando aí, vamos seguir insistindo para que se impoña o sentido común neste caso e se poida ir a unha solución que é moito máis razoábel. Loxicamente, nós queremos que a AP9 se libere de peaxe en toda a súa lonxitude, desde Ferrol e a Coruña até Tui. E creemos que Hai que facelo ademais de maneira inmediata. Queremos lembrar que hai un procedimento de infracción da Unión Europea por considerar que a prórroga do PP do ano 2000, que prorroga a concesión entre agosto de 2023 e agosto de 2048, foi ilegal. E, por tanto, estamos reclamando que se poña fin á concesión e se libere de peaxe. Este é máis un argumento para facelo, é un argumento máis para facelo. De todas formas, o Estado sempre tería, entre tanto isto non se produza, sempre tería unha solución de liberar de peaxe o tramo que permitise mellorar aí a conectividade e establecer esa alternativa de comunicación sin necesidade de facer esta infraestructura e, por tanto, o BNG pois vai continuar traballando nesa liña.